As guerellas e as chupas de coiro toman Redondela, un pobo cunha morea de heavies. De onde ven tanta tradición? Pero se Banda Curta se caracteriza por algo hoxe é pola súa diversidade, porque despois de comezar con eles, hoxe temos un programa no que vai haber moita caña, moito rock, moito hard rock e moito heavy. Bueno, vale, que me veño arriba e tampouco é o asunto. Imos lembrarnos dos heavies, deses rapaces de longas guedellas, de camisetas negras, de chupas de coiro, de pantalóns cinguidos e ben cinguidos. E para iso imos irnos a un dos lugares que teñen a maior parroquia heavy de Galicia. Por algún motivo está en Redondela. Nos quixemos saber por qué e imos aló para comprobalo. Imos a Redondela cos compañeros do metal. Redondela sempre hubo tradición de música e hoxe en día, pois, despois dun período de un pouco de baixón, parece que está reflotando un pouco a escena. Non somos mechanios. Hai bastante movimento metaleiro en Galiza. En Vigo hai unha morea deles, en Coruña están os tales e vamos facéndonos notar, ¿no?, que o metal en Galicia. Temos xa 2 traballos editados e agora estamos pois en proceso de grabación, ¿no? Acabamos de compoñer os temas do que será o noso terceiro traballo. Nos intentamos sempre compoñer as nosas propias cancións, intentamos compoñer sempre todos xuntos, porque entre nós temos, sempre dentro do heavy e do rock, temos uns gustos bastante diferentes, non? Realmente tens que botar man dos teus amigos, da xente que realmente coñeces. Levarnos mal é imposible porque senón non podes tirar para diante en moitos casos. Somos agónica. Realmente esta música a xente non a entende. Ir a tocar así o que sea unha boda nunca nos chamaría, está claro. Pero bueno, sí. Marginados. Somos excluídos socialmente. Se o heavy metal é ruido, o death metal imaginamos o que eres, non? Pero bueno, nos facemos o que nos gusta e punto. Chegando nos 80, o metal estaba como de moda. Entón, en Redondela, pois eu lembro un grupo moi importante daquela época que era heavy metal, thrash metal, chamaban Trasgo. E, bueno, esos foron os pioneiros do metal en Redondela. Eu creo que, bueno, pola miña parte, pois nos influiu, non? E daí empezaron a xurdir as bandas de heavy, de metal, non? Pois un festival de amigos no que tocan os seus amigos. Esa, pois, é a idea de montar o Langueito. Xa é o 5º ano e intentamos ir cada vez un pouco máis, estamos traballando, todos intentamos colaborar e levar a cabo ese proxecto que parece nos bonito, non? En forma de lembrar o noso amigo, o Telo.